Moi boas tardes desde o campo universitario de Ourense. Benvidos por primeira vez na historia unha retransmisión en directo de fútbol gaélico na televisión de Galicia. Estamos ante o partido amigable entre as seleccións da nosa comunidade, do noso país, Galicia, que recibe a Francia cando nestes precisos momentos, velai teñen, saltan as xogadoras da selección galega de fútbol gaélico. Connosco para facer os comentarios deste partido está Alba Fontán, é xogadora, ou máis ben xogadora de Fillas do Breogán, pero que está mancada, senón Alba estarías aí esta mesma tarde. Que tal? Que tal, Tomás? Moi ben, aquí esperando, bueno, unha gran tarde aquí en Ourense, esperando a victoria do noso equipo. Que aspiracións ten Galicia ante este rival, en principio potente como Francia? O importante é competir, non? Exacto, importante competir. En Dublín xogamos este ano en agosto o Mundial, tuvemos dos enfrentamientos contra Francia, do cal un gañamos de un e outro perdemos de un. Pero bueno, o máis importante foi o que gañamos, que foi o que nos deu a victoria a Copa de Bronce no Mundial. Acompáñanos tamén para facer os comentarios Carlos Seco, primeiro adestrador da selección galega masculina de fútbol gaélico. Ese adestrador pertence tamén a Fillos de Breogán. Que tal, Carlos? Moi boas tardes. Hola, boa tarde, Tomás. Boa tarde a todos os espectadores da Televisión de Galicia. Que esperamos do partido que vamos ver despois das rapazas desa selección galega contra Francia masculino? Pois, a ver, eu diría que un pouco de revancha esperamos, non? Porque Sí. no Mundial de Dublín perdemos contra de 2 puntos, privarnos da final, da soñada final en Croke Park, e a xente quedou así un pouco, bueno, xa sabes, un pouco de resentimento. Entón, hoxe creo que os rapaces van competir para intentar revertir ese resultado. Agora si escoitamos perfectamente os acordes dos himnos. Rematou o himno do conxunto de Gregory Bertolino. Hai bastantes aficionados franceses nas bancadas. Sí, Pois eu penso que toda a comunidade francesa que está aquí no noso país en Galicia viu o seu ver o partido. Para eles é unha ocasión única de poder ver as súas seleccións, entón supoño que aproveitarían este día de sol fantástico. E agora, aínda que se escoita un pouco lonxe, imos co himno galego.
interpretación do himno galego do equipo que dirixe esa parella formada por Santi Rodríguez e Pablo da Silva, con xogadoras de múltiples equipos de moitos equipos, da nosa comunidade, A non? verdade que está moi repartida a selección. Para Santi e para Pablo, a verdade, é o primeiro partido oficial que fan como entrenadores. A verdade que penso que fixeron unha moi boa equipa e a ver que pasa hoxe. Un proxecto ilusionante. Un proxecto moi ilusionante, están moi ilusionados. Houve un relevo aí no mando da selección, houve un cambio. Entón, bueno, esperamos que esta etapa trae como mínimo os mesmos éxitos que ata agora no combinado feminino. Alba, aínda que sempre é difícil falar de compañeiras, en quen temos que poñer o foco, cales son as xogadoras nas que temos que fixarnos, e por qué? Por que destacan esas xogadoras? Bueno, sen dúbida, para a miña opinión, o pilar do equipo da selección femenina é Laura Paz, que é a capitana. Ela suele ser a encargada de mover o balón, e mover o equipo e mover o xogo, xunto con Ángela, tamén, de Estrela Vermella, que aínda que a súa posición é un pouco máis atrás, máis defensiva, é moi importante a hora de sacar o balón rápido, unha xogadora moi rápida. Estamos a falar dun partido amigable entre as seleccións de Galicia e Francia, organizado polo Clube Auriense, que este ano puso en marcha a primeira escola universitaria de fútbol gaélico, pero non é a primeira de Galicia. Non, efectivamente, é dicir, aquí en Ourense, bueno, en primeiro lugar, agradecerlles a todos os rapaces e rapazas de Ourense o seu traballo, o seu esforzo, porque hai 2 meses non tiñamos aínda moi claro non se podía celebrar ese partido, eles ofreceronse voluntarios e, bueno, nós organizamos, no noso clube tamén organizamos algún partido deste estilo, sabemos o traballo que conleva, non? Que hai que ter moita xente a nivel logístico traballando. Entón, bueno, primeiro, darles os parabéns aos compañeros de Ourense polo partido, por organización do partido, etc. Tamén, bueno, agradecer á Televisión de Galicia o esforzo que fai e o apoio que nos dá tamén, non? Porque é moi importante É a primeira a vez visibilidade, que se televisa o fútbol gaélico en directo aquí. Sí, isto é un partido histórico porque, bueno, a xente que nos está seguindo hoxe non sabera, pero o primeiro partido de fútbol gaélico que se transmite en directo en Europa. Nunca antes un partido en Europa se transmitió en directo, bueno, fora de Irlanda, obviamente, pero nunca se retransmitiu un partido de fútbol gaélico que non fose de equipos irlandeses en Europa, non? Entón é un fito histórico tamén. Sí, histórico, sí. Para iso estamos, a canle pública da Televisión de Galicia. Eu vos dicindo cousas, Alba, Carlos, e vos me vades corroborando ou desmentindo para facer un pouco de didáctica sobre o fútbol gaélico. É de orixe irlandesa. Efectivamente, sí. Efectivamente, a asociación asociación federación, como queiramos chamarlle, que leva os deportes, chamase GAA, foi fundada no 1883, é dicir que ten moitísima tradición en Irlanda. E, bueno, tive a sorte de vivir e traballar en Irlanda varios anos, que ali foi onde entrei en contacto co deporte, e ali é como unha religión, é dicir, é un rasgo distintivo, no, dentro da poboación irlandesa, algo que define a xente como irlandesa, non? Seguir este tipo de deporte. Están moi arraigados na comunidade, nas vilas, nas cidades, e ali son, bueno, vivense dun xeito excepcional. De feito, todos podemos pensar que o fútbol convencional, non, o mundial ou a Champions, que son eventos moi seguidos en todo o mundo, en Irlanda os eventos que máis se siguen a través da televisión son as finais dos deportes gaélicos. De feito, o colexiado deste partido é irlandés, JJ King, aínda que medio español xa, non? Leva moito tempo en Madrid xa, é un dos rapaces que leva tamén o Clube de Madrid, os Harps de Madrid, e, bueno, colaborou desde o principio, desde a fundación do primeiro clube de fútbol gaélico en Galicia, Coruña, Fios de Bergán, colaborou sempre con nos, axudounos, entón é un rapaz moi comprometido nese sentido, é moi bo árbitro. Así que esperemos que hoxe non teña ningún tipo de complicación, que non a vai haber e que o partido transcorra o mellor posible. Alba, máis cousas que temos que saber. 15 xogadoras por equipo, como as distribuímos? Cales son as posicións de defensa, centrocampista, atacante clásicas do fútbol? Aquí como se distribúen estes? Sí, bueno, no gaélico original en Irlanda, como teñen outras medidas nos campos xa específicas para fútbol gaélico, sí que é certo que xogan de 15. Aquí en Europa temos que adaptalo. En este caso xogamos de 11, pero na Liga Galega actualmente xogamos de 7. Vale, para adaptar aos nosos campos e tamén o número de xogadoras que somos. Neste caso xogamos de 11, faríamos un pouco as posicións máis ou menos que coñecemos de fútbol convencional, un pouco adaptadas ao gaélico de xogar de 15, xa que son 4 postos menos a cubrir. E, Carlos, o máis rechamante as porterías, non? Esa portería de fútbol, esa portería de rugby, unha mestura entre as dúas. Efectivamente, unha combinación, non? Bueno, para que os espectadores o saiban, tes dúas opcións para anotar. Ti podes marcar gol, pues, como no fútbol convencional, non? E tamén podes marcar punto por riba dos paus nese furado. Hai que explicar que hai unha porteira, non? Claro, hai unha porteira que, bueno, a xente pensará, bueno, se tiran por riba realmente, pero, bueno, ten moita incidencia no xogo, non? Sobre todo nos saques de porta, a hora de organizar a defensa, pues, podemos ver agora a porteira da selección galega saliu a tapar. Ollo a Francia, marca o primeiro gol, que serían 3 puntos. Efectivamente, non? Como estabas comentando, se marcas gol, acumulas 3 puntos, se marcas punto e un punto, obviamente, verán
o marcador ten 2 dígitos, o primeiro deles marca o número de goles e o segundo o número de puntos. Ao final faz unha suma e que o que teña máis no global é o que gaña o partido. Entón, bueno, vamos a ver, non foi o comezo agardado por parte da nosa selección, pero bueno, esperemos que queda moito partido, os partidos duran moito, fanse bastante largos ao final, porque aquí os xogadores, como veredes, non hai fora de xogo, entón teñen moita mobilidade, sobe moito, no? O fútbol que coñecemos é máis posicional, moito máis estático, este moito máis dinámico, e xa iremos vendo ao longo da retransmisión, veremos como os xogadores suben e baixan constantemente, entón eso fai que o desgaste xa moito maior, no? E logo, Alba, un pouco que falábamos, ¿no? Que a xente dirá, bueno, por que tiran por abaixo que hai porteira se por arriba é máis doado? Bueno, porque por arriba male menos. Vale, por ambición, todos queremos máis sempre, nunca nos chega. Claro, en situacións límite, cando xa estás moi por detrás do marcador, xa intentas ir a marcar gol, ¿no? Que vale 3 puntos, e por arriba só vale 1 punto. Pero bueno, hai que dicir tamén... A idea sería asegurar ir a pausa. Exacto. O que nos chamamos ir a pausa e... Por exemplo, en Irlanda, como xoga a maioría dos equipos, non? Punto a punto, sumando, porque así rematas o ataque, volves a empezar en estática. Aí vai Laura, e a parada. Que pena, moi boa xogada de Laura. Moi boa xogada. E Andrie aí está intentando. Como vedes, a porteira moitas veces ten que ser unha xogadora máis do equipo, non? Ten que ser co balón. É como a persoa que saca o balón moitas veces, non? Por eso o seu papel, na que parezca un pouco complicado, é moi importante dentro do esquema dos equipos. E o balón é moi semellante ao do fútbol tradicional, pero máis pesado. Efectivamente, no masculino penso que chega aos 800 gramos, máis ou menos, non? No femenino penso que está medio... Chega o segundo tanto agora, o gol de Francia, marca Marianne Siloré, e polo tanto son 2 goles, 6 puntos. 6 puntos que leva Francia, gana 6-0 agora mesmo. Os espectadores verán que cando se marca un gol non saca de centro, Sácase de portería, ¿no? E temos que estar todas as xogadoras por detrás da línea de 20 metros, que é a línea blanca que vemos, para recibir, se non sería falta. Tamén despois, máis adiante, explicaremos o que é un 45, que sería posto córner no fútbol convencional. Entón, pouco a pouco iremos introducindo os nosos espectadores o que son as reglas do xogo. Aí estaba sonando Carme con Laura Paz. Laura, a manobra de Laura, o remate de novo a parada de Lodies Visser. Moi ben a porteira. Penso que pitou falta a prol de Galicia, unha falta anterior, aplicou a lei da vantaxe, e acaba de pitar falta para Galicia. Entón traeríamos a de 13 metros, en donde se tiran as faltas dentro da área, grande. Vai a botar Laura Paz, a capitá. Moi bo balón, recolle. O segundo pau e aí a recuperación de Julie Lecoq. Si esas faltas poden sacarse desde o aire, como fixo Laura, ou tamén poden estar a balón parado. Desde o chan, efectivamente. Según decida o xogador. E outro dos factores importantes é que non se pode correr constantemente coa pelota nas mans, non se poden dar máis de 4 pasos, non? Efectivamente, hai unha regla que di que tipos dar 4 pasos, unha regla flexible, non? Que veces é o espazo de tempo que tardarías en dar 4 pasos, e despois tens que botar o balón, pero tampouco se pode botar o balón 2 veces consecutivamente. Entón, tipos dar 4 pasos, botar 4 pasos, e facer un xesto técnico. A ver se vemos agora. Porque deu paso. O solo consiste en deixar o balón caer coa man no teu pé e devolvelo para. Un autopase, sí. Veremos agora se está unha xogadora máis. Aí está Alba, esta é Alba, que é daqui da Ouriense. Ese xesto chamase solo, que basicamente, a ver, ese xesto que vemos aí. Moi bo pase de Eva, Nercelle. En profundidade agora, intentando resolver. Moi ben, Meña pode acabar a xogada. Bo bloqueo. Eso foi un moi bo bloqueo da xogada francesa. E pitou que a xogada francesa retivo o balón contra o chan. Aquí, despois iremos explicando, hai que destacar que neste deporte ti non podes recoller o balón directamente do chao no masculino, tens que picalo co pé, ¿no? Pero no femenino sí que se pode. Sí que se pode recoller directamente do chan. Cando vai rodando polo chan podes recollelo, pero non no masculino. Pero non podes arrastrar, que foi o caso que pasou agora. Efectivamente, a xogada francesa arrastrou o balón. E logo non se pode dar un pase tradicional coas mans, non? Hai que golpealo con os nudillos. Acción de golpeo, coa palma da mão, co puño. Xa Eva, moi bo punto, vemos como Ampire marca coa bandeira blanca o punto. Se fora gol sería coa verde. Coa bandeira verde, efectivamente, non? E outra cosa que compre explicar tamén, temos un árbitro principal, detrás das porterías, a cada lado dos paus das porterías temos o que chaman umpires. Son como árbitros auxiliares que moitas veces son definitorios tamén, non? Porque marcan xogadas dentro da área pequena, se un punto é conflictivo, non sabemos se entrou ou non, eles son os que teñen que dictaminar se foi punto ou non. Entón, bueno, tamén tiene unha labor importante. Moi ben, Eva baixando aí a defender. Moi ben, Laura. Saída agora coa capitá, con Laura Paz. Que vai a buscar, a ver, apoio. Buscaba apoio, non encontrou.
Ahora abrirá a banda, moi Aí ben. vai con Ángela, é moi rápida Ángela de Estrela Vermella, segunda capitana. Entón, agora vamos a observar como o noso equipo está movendo o balón bastante a man, non? Que é moi importante para que o xogo sexa fluido. Digamos, as primeiras etapas de construcción do xogo, mover o balón a man, facer pases en corto ca man, moito apoio, porque é moi complicado que unha xogadora soa leve o balón 30-40 metros. Aí vai Laura de novo. Laura Aí o volta bote dentro. vai ter unha opción Moi para ben, xogar. Que pena. Que pena. Falta, Pero pitou pitaron- falta. Falta porque agarraron a Laura cando entraba na área. Outra cosa que compre explicar tamén, Alba, é o do punto. E do punto, por exemplo, Laura ahora en vez de tirar co pé, tirou a punto coa man, que así tamén se pode. Non podería tirar así a gol, solo se pode a punto. Ajá. Se ti Por levas o riba do balón- traveseiro. Por riba do Efectivamente. traveseiro podes Se ti tirar levas coa o balón- man, pero a gol non, efectivamente. Se ti levas o balón controlado en xogada, podes golpear o balón co pé a gol ou coa man a punto. E agora é o primeiro troco, vai entrar Crespo. Sí, María de Pontevedra e cambiou por Alba que xoga aquí no Ourense, de aquí de Ourense. Mira, buscamos o pase atrás para que Eva probe a punto. Aí vai Ah, non, Eva, saque que combina corto, moi con ben. Laura. Laura vai, veña, Se proba. pode acabar a xogada Ai, baixo. que pena. Bloqueo da xogadora Se bloqueo francesa. teóricamente podía haber pitado o árbitro. A ver si Carme de Pontevedra se anima a tirar. Proba, Vamos proba, María. Doble bote, non? Sí. Sí, Sí. Está invalidada efectivamente. pelota para Francia. Efectivamente, a nosa xogadora cometeu unha infracción que botar 2 veces seguidas o balón, que non se Que pode, non se pode neste deporte. Só podes, se Efect- non o tes Se non controlado, está entonces- controlado o balón, podes ir en carreira hasta que o controlas, que despois unha vez controlado non podes seguir co bote. Claro, son reglas que pouco a pouco o público pois irá entendendo, non? Porque entendemos que é un deporte así máis ou menos novo para a xente, que as reglas son diferentes o que estamos aquí a hacer. Sí, pero máis ou menos Oh, ollo a no. oportunidade para acabar a xogada, a saída, Punto. e o E un balón punto arriba. para Francia, vemos Non quiso como arriscar a Non baixo, quixo arriscar non? a baixo, non. Moitas veces, dependendo da distancia que estés da portería, É mellor asegurar efectivamente. que arriesgar. Sumar un punto sí. que deixar de sumar 3, ¿no? como se podría dicir. Entón, o resultado ahora mismo é 7-1 para Francia. Vemos aí no marcador da televisión de Galicia que as nosas xogadoras levan un punto e as xogadoras francesas levan 2 goles e un punto. Exacto, Os que goles- serían un un sete. 7-1 Sete agora. a un para Efectivamente. E ollo a oportunidade porque Es que está se foi. Estel Rocher, vai completar a xogada. E A ver agora, se se produce o bloqueo. boa defensa, veña. Moi ben, aí Ben presionado a defendido, defender, a defensa. Ben presionado, tapando o tiro a gol para que tivese que xogarse o balón arriba, ben. En Ben calquera defendido. caso hubo un punto, A favor de Francia, sí. o cal o resultado agora mesmo sería de 8-1. 8-1. Logo dese lanzamento, o que non quiso Aí arriscar. foi o que expliquei antes que Cristina aquí adiantouse, non podería estar por diante da línea de. Para recibir un saque do Para porteiro, recibir o tens saque que do estar a porteiro. 20 metros. Entonces ahora pois é un tiro libre para Francia. Para Claire Bonal, vai ser a encargada de realizar ese lanzamento. Balón ao aire. Vai decidir, vale, decide balón ao aire. Isto é parecido o que en baloncesto, xente que se aficionado ao baloncesto, que aquí en Ourense hai moita, por certo, que sería como un salto entre dous, non? O árbitro lanza o balón ao aire e as xogadoras pelean polo balón. Que tamén aquí non existe como no fútbol convencional saque de centro de inicio, primeira e segunda parte. Sempre se rifa o balón ao aire. Lanzas ao aire a bola e o equipo que colla empeza coa posesión. Aí vai Vanessa que se apoia con María. E logo, as nosas xogadoras están facendo o mellor fútbol, Sí, pero as gaélico, francesas están sendo movendo moi decisivas arriba. decisivas arriba. Balón largo e aproveitando os ocos en defensa da defensa galega. Pero nos estamos xogando moi ben a man, A con man, pases sí. cortos, carreira rápida, e chegando en varias ocasións, pero non estamos Falta tendo gol. a mesma sorte. A mesma definición, non? Sí, Tivemos varias efectivamente. situacións de anotar, pero non dimos anotado. Bueno, E pelota para Francia. Pelota para Francia, E para sí. explicar un pouco o que están vendo os espectadores na O televisión marcador, canto sí. marcador, Galicia non ten ningún gol, pero sí ten un punto. efectivamente, Por lo tanto, sumaría Suma un. en total de puntos 1. E Francia ten 2 goles e 2 puntos, por lo tanto serían 8. oito Ahora cada gol. fixemos o seguinte cambio, ahora que acaba de salir Vanessa, acaba de entrar Mary de Fillas de Breogán, tamén arriba na punta. Está preparada Alba tamén para volver e agora pelota para Francia nese lanzamento de Que Judith Coquel. Que buscará a Paus, buscará o punto. Arriba, non? Buscar asegurar, sí. Sí, asegurar desde aí Vaise de fora. Sí. O árbitro marca que sae fora. que sai fora. O que si E ten o un, Ampire tamén. o partido é un ritmo tremendo polo feito de non parar constantemente Constantemente. en Hai que canto ter se un marca. físico É un deporte importante. físicamente moi exixente. Moi exixente. Moi ben balón. Aí a vai por medio. Mary que ten unha altura considerable, Sí. que lle axuda moito cos balóns polo aire. A É unha recuperación ventaja. de Flora De Francia. francesa. Pero o balón volve ser noso. Vai recuperar a Eva esa banda esquerda. Vai sacar agora saque de banda, faise co pé
hai que estar a 13 metros para recibir. Cambio, primeiro autorizo cambio árbitro. Sale Cristina e entra Nuria, ambas do Pontevedra Fútbol Gaélico. E Francia como está situada no Nuria está panorama debutando hoxe. europeo? Como Pois eu penso que das seleccións que non ten xogadores irlandeses é a máis potente. A máis potente, sí, efectivamente. É dicir, no Mundial amosaron un nivel altísimo, o Mundial que se disputou en Dublín, no combinado masculino, por exemplo. Quedaron segundos. Sí, quedaron Ollo segundos. agora, Punto de Laura, moi bo o punto de Gran Laura. xogada, moi bo punto. Estalle faltando gol, pero de momento Pero estamos chegando. está chegando moi ben a selección de Galicia. De feito, se miramos o marcador, que ten 2 dígitos, non vemos que Galicia anotou 3 veces e Francia 4, non? Marcaron 2 goles, 2 puntos. Entón, a nivel de situacións de anotación estamos moi parellos, non? A diferencia é que elas marcaron 2 goles, que suman máis puntos. Efectivamente. Aí ese balón é moi importante porque, mira, balón que pasa ao medio campo, eles reciben atacan de cara, moi ben esa defensa, ben. Era Estel Rocher. Ben despexado, moi ben. Agora Agora Meri, que Aí vai Meri, que por arriba. mira como tocou o balón, palmeou moi ben para Caro, Eva. a Eva, sí. Eva, das fillas, vai buscar o pase, moi ben. Moi Vamos. ben. Gran Venga, pase, vamos a ver se Nercellas. pode completar a A xogada. Meri. Venga Laura. Gol. Ahora Aí sí, vai, no, moi arriba, ben. punto. Bueno, Moi pues, Moi ben boa xogado. outra xogada enorme de Galicia. Sí, aproveitan Meri palmeou no medio campo con súa altura, Eva con a xogada rapidísima, creou a xogada e moi boa definición. Moi boa definición de Laura, que está debutando hoxe, dun equipo que se formou este ano na Liga, empezaron este ano, que son as herdeiras de la Lalín. Efectivamente. Pois aí estaba a punto de Laura e o saque de portería Vai fora. de Lodies Visser. Logo Galicia está xogando moito mellor nos últimos 5 Sí, minutos, a ver se nos falta un pouco de ritmo, ¿no? Que ese xogo fluido que buscamos. Estamos Falta defendendo moi ben, moi ben. Sí, faltounos un pouco de agresividade defensiva, ¿no? No principio non entramos tan enchufadas, o mellor. E logo no pé non hai obstáculos na conducción. Podes xogar fútbol, hai algunha A norma ver, que o limite, hai digamos. norma que di que se o balón vai polo chan non está baixo control, entón aplican unhas normas diferentes, non é como no fútbol, non? É dicir, ti podes conducir o balón como se fose fútbol. Moi ben bloqueo aí. Pero eu como xogador, ou Alba como xogadora, Sí. pode ir e cargar contra ti e roubar o balón. Non é como no fútbol, que se conduce o balón non che poden facer determinadas O que accións si, defensivas. por exemplo, si un balón está no chan, eu, por exemplo, vou coa man, non pode vir outra persona co pé, Efectivamente. porque aí sería unha falta. Claro, sería falta. Entón, aquí digamos que Podes xogar o fútbol normal, pero Pero non Pero tería si eu vou coa man, tes o risco de claro, que de que xa pode, é dicir, como xa poden roubar coa man, sí. entonces non sería efectivo. De vez en cando, Non sobre sería todo efectivo ese xogo, en Europa, sí. sí que se utiliza un pouco eso de que o balón rode, pois mira, foi punto, non? punto para Francia, sí. Para Francia. Que o balón rode polo chan, pola erva, pero en Irlanda non se ve nunca porque non te digo, non vai a ningún lado. Outra Aí vez vai Eva, Eva, outra velocidade, rapidísima. moi ben Eva, vai buscar agora o tiro, punto, Oi. entrou, non, A ver fora, que dio non? Umpire, non, Non, fora. están dicindo Vai para San Paits que non. Unha mágoa. Estamos chegando ben agora, está Eva Estamos a chegando aproveitar a súa moi ben. velocidade, estamos entrando moi ben por esa banda. Aquí, ahora Estamos- sacamos nos. E claro que fai moita calor en Ourense, tamén se ten que notar. Sí, estamos por riba dos 20 graus aquí Sí. no Para sacar de Campo. banda, non sei se os vedes ahora, aquí en fútbol galego sacamos co pé, Copé. e igual pode ser no aire ou no chan, e tamén se estaríamos un pouco máis cerca poderíamos incluso tirar a punto. Ti desde podes o saque anotar, de o saque de banda podes anotar como se fora unha xogada, Sí, fose, de varón parado. efectivamente. Entón, moitas veces os equipos teñen bons tiradores, aproveitan esas faltas laterais cerca do marco para intentar Para anotar. asegurar un punto, sí. Vemos agora, cambia a selección francesa, notas a calor, que todas as xogadoras beben auga, o primeiro que fan o chegar ao banco. Entra tamén María R2. R2D2, conocida, No mundo full gaélico galego. sí. Tamén está debutando María neste partido. Sí, efectivamente, ese primeiro partido como xogador da selección galega. Pixe agora, fixeron unha xogada de fútbol, conduciron co pé, deron o pase, neste caso tiveron esa sorte, pero estamos defendendo moito mellor agora, ves? Sí, Para estamos Galicia, máis encima. moito máis en riba, pechando os ocos que antes tiña o ataque francés, moito máis intensos, moi ben. Aí Ángela sacando o balón moi ben, un Ai, que pase pena. quedoulle corto. Buscaba outra vez a Eva a súa velocidade. Sí. O sea, digamos que si es un bo xogador ou xogadora de fútbol, un bo xogador ou xogadora de rugby, xuntas as dúas cousas, estés un bo xogador de fútbol gaélico. Aquí ten tamén moita técnica cos pés, é dicir, hai que ser además de ter forza, porque aquí se permite moito máis contacto, Moito non? É contacto. dicir, na disputa o balón ti podes cargar ombro contra ombro, está permitido, incluso inda que non este o balón diante de ti, se vas a buscar o balón, por exemplo, se vas a buscar o balón podes facer carga, pero técnicamente parece que non, pero é moi complicado, a xente pode pensar que, bueno,
desde 30 a 40 metros, que é moi fácil pegarlle a bola, non é tan fácil, non é tan sinxelo, hai que ter técnica. E hai que ter en conta que eso, que o balón é máis pesado que o de fútbol normal, que a xente está acostumbrada a pegar. Efectivamente. Pelota que se foi pola liña lateral, estamos por riba do minuto 16 desta primeira metade. Lembramos dúas metades de 30 minutos, con descanso de 15, sí. Logo no partido dos rapaces serán dúas de 35, non? Moi ben aguantado, están aguantando, están defendendo moi ben, están moi arriba, marcando moi as posicións. as liñas moi xuntas, temos a todos os xogadores no noso campo, defendendo ben. Moi bo tiro da xogadora francesa. Un puntazo auténtico, moi ben. Aproximadamente 25 metros. Sí, é moi complicado marcar desde aí. Non é co sol ademais de fronte, porque está xogando Francia contra o sol. E agora recupera esa pelota, ollo, porque pode marcar novamente. Punto. Pois por sorte eso foi un tivemos punto, sorte, efectivamente. Aí co larguer. Se te ir por baixo. Por baixo estábamos falando xa dunha desfeita, non? Estamos un pouco precipitados nos saques. Estalle custando sair a Galicia de atrás. A ver se Laura, que un pouco motor de equipo, consigue desatascar. Efectivamente, un pouco que move todo. Moi ben. Aí busca apoio en R2. María R2, pero está moi rápida aí Laura Andrieff, xogando en curto con Camille Lemac, e cara atrás apoiándose en Claire Bonal. Que a capitana do equipo francés. Falta. Ves, aquí acabamos de observar pito falta porque hubo empurrón, non se pode empurrar. Empurrón por detrás foi de Lucía. Foi bastante claro, pero bueno. Parece que vai sair Eva, non? Sí, Eva está. No, ao final non é Eva. No, é Lorena. Sale Lorena por Lucía. Lorena tamén está debutando do equipo de Herdeiras de la Lin. A ver agora se calmamos un pouco o xogo e damos un pouco máis de pausa, volvemos a mira a entrada da francesa moi ben vista, máis o balón. Agora interior, oportunidade para acabar a xogada. Que boa parada de Inés, moi ben. Fantástica parada de Inés. Moi ben. Esa acción prácticamente a bocaxarro, tiña todo a favor, pero Inés estivo fantástica. Moi bo saque. Aí vai Vane unha xogadora rapidísima, moi desequilibrante. A ver se apoia aí en Meri. Ai, que pena, vai quedar corto. Sí. Era boa intención. Recupera Francia. Estamos a nos últimos 10 minutos nos está, máis ou menos faltarán da primeira 11 minutos da primeira metade, mentres víamos a repetición da xogada que paraba de xeito espectacular Inés. Ollo, porque agora queda soa e o gol. Moi boa xogada de Marianne Chiloré. Moi boa xogada. Pois terceiro gol. Estamos anotando con demasiada facilidade Francia. Sí, están abrindo un furado no marcador importante. Sí, bueno, comentar que na selección francesa a maioría das xogadoras veñen casi todas do club de Rennes. Bueno, non sei pronunciar moi ben a localidade. Levan sendo varios anos consecutivos as campeonas de Francia, da Liga de Francia. Que nos deixamos Francia de ser a nivel europeo o país o máis potente. Sí, como comentábamos antes, efectivamente. Entón, bueno, un rival de entidade, ¿no? Para o partido de hoxe. Bueno, como tamén apuntamos antes, ¿no? Novos seleccionadores, novo proxecto, novo xeito de xogar, entón, bueno, o importante é construir desde a base, máis algo do marcador hoxe, moitas xogadoras novas que veñen por primeira vez, pois xogadoras que se coñezan, que vayan collendo experiencia, pois para cando chegue o seguinte mundial, no que esperemos estar outra vez. E a cadar incluso mellores resultados que acadamos este pasado en Dublín, coa Copa Bronce. Agardemos. Que, por certo, teóricamente vai ser no 2019 en Dublín, non? En Dublín outra vez, sí. Falábase de Nova York, pero falose de Nova York, pero ao final parece que quedou en Dublín. Vai ser Dublín. 2019, sí. Mira, moi boa xogada combinativa. Aí vai Vane ten un moi bo tiro a paus, e aí va, perfecto. Moi boa xogada combinativa. Da nosa selección moi ben. O cuarto punto para Galicia. Ese 1-2, esa combinación rápida. Entón, bueno, esperemos que este xogo fluido que é o que nos gusta e que practicamos, pois se vai impoñendo co paso do tempo. Galicia falta lle só o gol, non? Para sumar de 3 en 3 e coller un pouco de confianza. Efectivamente, tivemos dúas outras situacións para anotar. Aí vai Laura. Laura vai dar un pase a Meri. Que se vai apoiar en Meri, penso, sí. Penso que pode haber falta e no pase. Meri vai buscar. Se pode facer un oco aí para... Sí, Meri busca o pase atrás. Busca atrás a Vane. Buscando apoios que nen. E Vane tira moi ben, Vane, moi ben. Puntazo, moi ben. Un puntazo. O quinto. Iso que lle fai falta na selección, que colle confianza, ritmo, anotar. Entón, a ver se agora un pouco máis intensidade defensiva, esa intensidade que tivemos nun tramo determinado da primeira parte, para evitar que as francesas anoten con facilidade. Entra Marion Mouvot en Francia. Ahí está
Sacando de portería Elodie Esvisser. Pues sería importantísimo recuperar estos valores para Exacto. no dar esa opción. Gañar a posición para... Ay, qué pena, Laura. Sí, Laura adiantouse un pouco, pero Pero Agora recuperó sí. está Vane, ben muy aí, moi ben. Muy bien, Laura. Muy bien ese pase. Busca Aí vai banda. con Vane, moi Perfecta ben, combinación, muy Vane. boa. A ver se se Vai apoya pa en dentro, Laura. vai para dentro. Vai para Ben, dentro, puntazo, moi ben o muy punto. ben. No, marcan que No, non. Vale. que non, estaban mirando Qué os umpires. lástima. Moi boa xogada, moi boa Sí, xogada. Vane, eso pola banda, ao ser unha xogadora con tanta rapidez, estás indo bastante Esas ben son a as súa combinacións que nos defensora. fan falta, é dicir, romper no medio, abrir banda, buscar ese apoio é fundamental. Moi boa presión defensiva aí, que pena. Intentando sair Francia, xogando cara atrás. Pero estamos defendendo moi ben agora en Sí, primeira estamos línea. moi encima, sí. Mirad como ten que xogar coa porteira atrás, que non é nada común. Francia saindo por medio de Flora. Esa Aí vai Patri, moi ben. Patri, que ben Moi esa ben, anticipación. Patri. Que debe ser Falta. unhas xogadoras que máis Patri experiencia histórica. ten, Patri histórica. é historia do fútbol gaélico. Bueno, Patri e Cami, que ahora mesmo Patri e están no Cami banquillo. son dos rapazas da Coruña que foron Son as que as que fundaran empezaron. o primeiro, xa cando ninguna rapaza xoga fútbol gaélico en Galicia, elas Elas dúas eran dúas. vin a adestrar cos nos cos rapaces constantemente. Sí. Entón ese é o premio a constancia e o traballo durante tantos anos. É dicir, E de onde chegan as rapazas ao fútbol gaélico? Do rugby, do fútbol, máis ou xa empezan Ai, a... no meu caso, eu veño do balonmán. aquí tes O sea a que unha deportista de élite do balonmán galego. eu veño do balonmán. Mira Ollo, que ben. oportunidade, Gol, vamos gol, ver a gol. baixo. Ben, Sí, moi moi ben, ben. moi ben. Laura. Facenos moita falta, como diste Tomás. Aí. Un gol Coller para moral, coller confianza, efectivamente. sí. Pois Galicia que empeza a anotar de 3 en 3. Ahora estamos a 6 puntos nada máis, moi ben. 8 para Galicia. Pero Francia leva 11, non? No, 11 non. Son 14 me parece. 9, 3-5, non debe levar 11, Francia. 12, 13, 14, sí. 14, sí. Pero se miramos o marcador, realmente as francesas só anotaron 2 veces máis que nós. Pero marcaron 2 goles e son 6 puntos, claro. Agora mesmo o resultado é de 8 a 14, 6 arriba, 6 puntos arriba para Francia. Para Francia, efectivamente. Estamos xa no treito final desta primeira metade, minuto 23. Pouco máis de 6 pro Moi final. Defensa. ben, moi ben. Lorena. Fixo aí Que un bo ben, que bloqueo. Boa recuperación Sacamos de o balón. Andrea. Son os mellores minutos de Galicia agora mesmo, Patri, ben, balón fora, ese, no? A ver se poden recuperar esa pelota Aí así. moi ben Alba coa man, moi ben, mira. para que non lle puderan Mira que dar ben, coa... vamos. Pois é un 3 Aí vai para 2. Vanessa en carreira. Leva balón, A ver se se leva apoya que ten a Leva María balón. un pouquiño Moi ben, por levado o balón. detrás. Sigue. Que ven agora Que a ben o oportunidade, pase. a ver se pode Ai, que Mary. pena, Mary, coa súa altura non pude aproveitar ese balón. anticipáronse. Bueno, As francesas. defenderon ben as francesas. Pero a contra era moi boa, Aí eh. vai a capitana de Francia, Moi que boa tamén xogadora. estuvo en Dublín, sí, fixo un gran torneo. E agora Francia intentando volver a Falta. abrir o no marcador, a falta. Falta como marco árbitro por golpear solo contra nos brazos, sen opción de xogar o balón. E troco tamén en Galicia, vai entrar Eva. Eva, por exemplo, Vendo fútbol, Uh-huh. vendo fútbol Vendo un e... club coruñés de fútbol modesto, entón, bueno, digamos que sí que hai xente que vendo fútbol, do rugby, balonmán tamén. Algúnha que xa E vendeu o ideal pouco a pouco sería conseguir que viñeran do fútbol gaélico. Efectivamente. Exacto. É dicir, comentábamos antes, falamos das escolas universitarias, que Ourense comezou a súa primeira edición. Este ano, sí. Sí, na Coruña tamén levamos a 5 anos unha cousa así na Coruña facendo a escola universitaria, e aí captamos adeptos que xa veñen directamente ao fútbol gaélico, non? Como mellor xogan outra disciplina, pero unha vez que Que proban bo fútbol pase gaélico, de Laura a Eva, moi aí ben, vai Eva, que é moi rápida. moi rápido, ten moi bo tiro a Eva paus, punto, aí vai, puntazo. aí vai Eva, puntazo. Pois un Entrou, puntazo, sí. Gran punto de Eva. Dan o punto e ollo Moi porque ben, Eva, moi ben. agora mesmo serían 9 a 14, só 5 de diferenza favorables a Francia. Hai partido, É importante pouco a pouco ir que ben Aí vai Laura, que anticipou. gran, e aí vai María, Sí, María Recollera do chan directamente, ves? Eso está Ben. permitindo o fútbol femenino. que se vai a apoiar con Alba, daqui da Ourense, a única xogadora daqui do equipo pena. local. Pero ben, boa defensa das francesas, anticiparon ben. Xogando Marión Movó. Ben pechado Laura, moi ben. Lorena tamén traballando aí en defensa. Agora que xoga é Flora, a francesa apoiándose en Claire. Moi ben, aí Que cortado recuperación. ese balón de Moi ben, Patri. Patri. Muy bien. Como se nota a experiencia Veña, aí. E a ver chega, quen chega. chega a E esa non, Aí pelota vai Muy María, seguida. Moi María ben. moi ben, Ten María. que ser, aí Aí temos É que unha gran anotar. xogadora, estuvo en Dublín Vamos, tamén. María. fixo 3 un para gran torneo. 2, ollo porque se Aí pode vai. colocar moi ben. Aí vai medio, Punto. moi Punto. ben. Pero outro vai pitar, pode pitar penalti, non? Penalti, efectivamente, Sí, penalti sí. a favor de Galicia. Ao ser a falta na área pequena, Sí. eso indica o Indica penalti. penalti. Cando o árbitro marca cos brazos así abertos, extendidos, é penalti.
E aquí pode Tirará o dicir Eva. tamén onde tiralo, claro. No. Non, só pode tirar a portería. Bueno, pode tirar a punto. Perdón, sí. Pode tirar elixir. Pero Elisir bueno, se aquí- tirar a punto, asegurar arriba, digamos, ou marcar, ir a polos 3 puntos, que sería normal, non? Sería Esperemos que Eva vaya sí. polos 3 puntos. Ademais, co pé que ten Eva non debería ter moito problema, que coloca moi ben. Coloca moi ben o balón. Pégalle moi ben a bola. Entón, Pois vamos ver porque sería o Vamos ver. segundo gol, sería se aparte, a falta de apenas 3 minutos. Uy, Que mal, pois que aí. pena. a parada de Elodie. Bueno, non pasa nada. A oportunidade. Estamos creando moitas situacións de anotar, De iso é anotar, importante. sí. Como veis aí un pouco en Ahora cada é una, importante defenderse a Aí xogada. vai Inés, moi ben salido. Ben. Oi, que pena, perdeu o balón aí. Pero moi ben mira Patri como recuperou o sitio de Inés Sí, para que para que a porteira pudese ir. recupere. Moi ben recuperado. E nosa Patri. Ben, levou o balón Patri. E a ver se pode sair aí Galicia. Falta. Moi ben. Pois, Bueno, polo menos conseguimos parar o respiro. ataque francés, unha mágoa o penalti. Pero imos ter máis ocasións. Menos de 3 Bueno, minutos. vamos moi ben, estamos Sí, porque recuperando. hai 5 ou 6 minutos non pintaba tan ben, entón Nunca choveu que non escampara, porque Exacto. con ese penalti Uy, era que pena ese corte. era un 12 a 14 e Fora, agora balón fora. Fora. moi ben. ese balón vai fora e sigue Galicia a 5. Lembramos para os que se acaben de incorporar que teñen que sumar a parte esquerda de 3 en 3, polo tanto eses puntos de Galicia serían 3 máis 6 en 9 e os de Francia serían 9 máis 5, 14. 9-14 o resultado real, 2 minutos e medio pro final do primeiro tempo neste campo universitario de Ourense, primeiro partido en directo de fútbol gaélico pola televisión de Galicia en toda Europa. Retírase Aí vai Meri. Aí con súa altura moi ben, gañou Moi no ben. terreno de xogo Lea Viret, E xoga aí vai Galicia. Carme, que é Vamos, moi Carme. rápida tamén. Carme tamén ven de Ih, fútbol. que pena. Buscaba Eva. Buscaba as costas da defensa. Aí vai Que boa Alba, que ven anticipación. anticipación de Alba. Arriba. Ai, que pena o tiro. Alba é outra das xogadoras bastante importantes no equipo que move moi ben o balón. Pero bueno, estamos... Precipitouse un pouco aí, non? Sí, se cadra precipitouse, tiña opcións de pase, pero tamén que ter en conta que cando robas ese balón, estás tan arriba, ás veces o oxígeno non chega, non pensas. Sí, e Coa volvemos a claridade que explicar tamén deberías. o da pelota, non? Que alguén pode pensar, bueno, poderían golpear máis lonxe, pero é que pesa Pesa máis, Pesa máis. Pesa máis que un balón de que fútbol o balón de normal. fútbol, sí. non? Tendemos moito a comparar o fútbol convencional co Co fútbol fútbol gaélico. gaélico, Sí. efectivamente. Compra aclarar que este Esas balón é cousas, máis non? pesado. Aí vai María, que Moi se ben, apoia moi boa con xogada. Alba. Moi ben. Moi ben, iso Van que para temos atrás que con Andrea, Mover. de Mecas, que ven do Grove. mover o balón a man, moi ben Eva vai encarar rápido, vai se marchar seguro. E vemos que Carmen está entrando Moi xa ben, Eva, polo moi medio ben. para Busca apoiar a punto. Eva. Moi ben o punto Punto de Eva. para dentro, non, No. que Non. pena, que pena. Pero bueno, estamos intentando, estamos Estamos chegando, que chegando ben. importante. Saque rápido das xogadores francesas. Sí, porque saben que queda moi pouco tempo. Avisou na Aí o vai seu Cristina. técnico Ben, Gregory. sí. Que se apoia con Bartolino. Andrea e vai con Laura. Laura Largo, moi ben. Laura Largo moi ben visto Chega, aí. chega, coma. María, Gol. que Sí, bo, sí, sí, que moi bo. ben. Moi boa Moi ben, anticipación, moi María. ben. Moi ben, María. Aí neses casos é cando nos casos o que podes golpear o balón coa man E pode ir a gol. pode ir a gol. Si Cando é dun María paso, dun parara o reset. balón e tirara non sería válido, pero como golpeou, aí podería ir a gol. Efectivamente. Alba Carlos 12 a 14. Cuidado, Moi Vamos ben, aí, moi ben, aí, estamos aí. vamos que nos... E recuperamos o balón, Eva. Estamos aí, Moi son ben. os últimos instantes, medio minuto, a ver se Aí vai Galicia María de volta. acaba o Proba, partido proba. nesta Que se primeira apoia metade con por Eva Proba, para proba. atrás. Eva moi ben tirado, pero quedou un pouquinho corto. Chisco corto o tiro. E aí vai morrer esta E a primeira Laura. metade, porque quedan 10 segundos. A ver, Aí vai estamos- Patri, a ver, moi estamos- ben, xogado con Laura, Proba, Laura, apoyo. Ten que tirar Aí vai Laura, a pau xa. que se apoia con Alba. A ver Proba, si Alba, Alba proba. tira. Ai, que gran Moi bloqueo. bon, Moi boa bon xogada bloqueo, defensiva. sí. Aí remata. Sí, Están indicando a igual Jay teóricamente, King. Igual está aí. non vai haber desconto, pero a ver, banda Pero Laura, vai a deixar que siga este morra este- ataque. que morra Eu esta xogada, penso, ¿no? sí. Sí. Eu penso que sí. falta. Aí vai Carmen con Que ben, Andrea. que ben esa. Moi ben Andrea para arriba. Que Puntazo. bo puntazo de Andrea. Ai, No, no. no, por no, fora. no. Porque nos disculpen Pois os desde aquí, espectadores sí, porque desde aquí o vese- efecto óptico ás veces levámonos a cantar puntos, bueno, tamén un pouco Para eso as están cores os do equipo, ampais, ¿no? para eso están os ampais, para que non Efectivamente. pasen estas cousas que a veces según o ángulo pois parece que foi dentro. Ás veces un pouco a paixón das cores levámonos a cantar puntos. Merecía o Galicia, desde Sí, logo. sí, moi boa xogada aí. Moi boa, sí. Agora estamos presionando moi ben arriba o seu saque, non estamos deixando que as franceses combinen. Eso é moi importante. Non deixar que elas creen o seu xogo e nos aproveitar a velocidade de arriba no último tercio do campo tamén. Bueno, xa estamos co desconto. Sí, vai deixar o árbitro irlandés Un pouquinho que máis. acaben as francesas esta xogada. De momento Sí.
12-14, 2 puntos arriba a selección de Francia que dirige defender ben esta xogada moi Gregory importante. Oye, que te comentaba, él Exacto. está intentando tirar a punto, punto. efectivamente foi punto, punto, desde un pois. saque de banda, que Qué te gran comentábamos punto. antes, que se pode facer. co Foi primeiro un tempo puntazo. prácticamente gran punto rematado. porque cando estás E é moi digamos, complicado esa complicadísimo, distancia, porque ese realmente, ángulo. sí, ese ángulo, o ángulo moi pequeno, entón veña, gracias a esta xogada que non anote, A ver si descanso, robamos así o balón, punto, non? outro punto Que ben de Deus. bastante bo. Moi sí, bo sí, golpe de balón, moi bo golpe de balón, moi bon xesto Sí, por técnico parte da da francesa, capitana, sí. súa capitana. Cómo reacciona Francia cada Sí, vez que tamén, se ve sí, contra sí. as cordas, cómo sacan o mellor. María, moi ben. Aí vai Mary, Busca a balón ver largo, si ve a Eva, que está un pouco... falta, non? No. Sí. A subido ao Descanso. final. Ben, Bueno, pois 12-16, non 12-16, sei sí. que vos parece. pois Bueno, mira, é un tendo moi en bo conta resultado. o inicio que O inicio tivemos, que tivemos que aí con esos 2 ou 3 goles que hubo, que eso fai... Con Pesa tantos moito, goles non? Pesa pesa como a moito, lousa a ás verdad veces, que sí, sí, que fai che vir abaixo. moi contentos coa primeira parte. Pero Sobre todo moi ben. esa reacción final, esa reacción final que tivemos para poñernos a só 3 puntos, unha pena estes últimos 2 puntos, pero as rapazas están facendo un esforzo enorme. Sí, supimos racionar, estamos moi en riba, estamos defendendo moi ben. Sobre todo subemos Estamos a nivel- tendo un pouco mala sorte coa Sí, definición. faltanos definición arriba. Eu Coa único, as definición. francesas están definindo mellor, Si están chegando, están non pero están tamén é moi fallando. importante corrixir os erros que tivemos ao principio defensivamente, estamos moi pouco intensos, ten opcións moi claras Tuveron francesas, moitos plantaron huecos un para contra gol. un, é dicir, a dianteira francesa contra a nosa porteira, entón, bueno, aí soubemos corrixir iso, máis intensidade, demos menos opcións, e nós empezamos a notar máis, coller máis confianza. Se cadra o mellor, Galicia tiene que buscar un pouco máis, acabar xogadas sen centrarse tanto no gol, que nos faltou aí Sí, un pouco. ir máis a punto. Ir máis a punto. Esas 4 ou 5 Xa xogadas... que temos moi boas xogadoras de que Moi boas tiran de fora tiradoras, como claro, por Vane, Eva, Alba, Eso, Laura, é o que hai temos que moi boas aproveitar. xogadoras de tiro a punto. Pois vamos a facer unha pausa neste descanso do partido entre Galicia e Francia. De momento 12-16, 4 puntos arriba a selección que dirixe Gregory Bartolino, que a dirixe por primeira vez, pero a mellor noticia é que Galicia está competindo moi ben. O equipo de Santi Rodríguez e de Pablo da Silva, que está vivo. Veremos o que sucede na segunda metade. Volvemos a Siña desde aquí, desde o campo universitario de Ourense. 1, 2, 3. Desde o campo da Universidade de Ourense, neste partido amigable entre as seleccións de Galicia e Francia, como ven, o resultado de momento 12-16 favorable a Francia, 4 puntos por riba. Pasou ese mal rato Carlos Alba, pero agora a selección galega está competindo e competindo moi ben. Efectivamente, si tivemos así un comezo un pouco dubitativo, as rapazas estarían un pouco nervosas tamén, bueno, pues polo ambiente en sí, hai moita xente se vendo o partido aquí no campo universitario de Ourense, entón todo un pouco impresiona, non? Moitas debutantes Moitas tamén. debutantes, exacto. Bueno, xogar tamén nun campo de 11 para non ser algo diferente, porque estamos acostumbradas a xogar a medio campo e de 7, algo que tamén é algo diferente, pero que estuvemos practicando nos derradeiros entrenamientos que fixemos estes meses. Pero bueno, 4 puntos, eso é... Non é nada. Non é basicamente. nada, eso... Fútbol gaélico 4 puntos remontanse en 30 segundos. Ahora, nun momentiño. Sí, Alba, por onde pasa esa remontada de Galicia? Por facer as cousas mellor atrás, adiante, un pouco máis Bueno, de... penso que o problema que tuvemos na primeira metade foi que no comenzo, na defensa estábamos un pouco descolocadas, un pouco perdidas, pero despois unha vez nos colocamos, xa foi cando empezamos a recuperar. O que pasa é que elas estuveron moi rápidas e meteron esos goles ao principio que fixo que o resultado pois se vira incrementado, pero eu penso que ahora xa estando colocadas, Aí que pena. pois non deberíamos de ter problema. Ahora que xa estamos máis enchufadas no partido e colocadas, xa deberíamos de remontar enseguida. E víamos o inicio, sempre o inicio da primeira metade, o inicio da segunda, ese salto entre 4, Sempre, sí, dúas xogadoras de cada club, efectivamente. de cada equipo, perdón, sí, sí. Aquí non hai, como foi o convencional, saque de centro, non? Lanzas o balón ao aire, e o equipo que gaña posesión... Un pase mal dado, ahora mismo a JJ acaba de pitar que pase porque a xogadora francesa pois simplemente lanzou o balón, non o golpeou. A bola hai que golpeala. Ah, non, mira, igual pitou que arrastrou o balón, ves, na repetición vixo mellor, sí. Arrastrou o balón no chan. Entón foi o que pitou, penso. Pero que dice Alba, no pase sempre ten que haber acción de golpeo, non podes lanzar a bola. Claramente. Claro, non podes dar un pase cos dúas mans, eso sería falta, non? Temos agora Laura como aí golpeou o balón. O golpeo de Eva estuvo Eva perfecto. igual. Laura Paz, a capitán. Sí, a capitán, mira Capitán que e motor da selección.
mencionar que Laura, bueno, pois ten unha irmá, Paula, que é xemela e que tamén un dos motores de selección, pero que ahora mismo Vamos, pois Mary, por lesión que pena. está fora. Sí, E notase tamén a súa falta. sí, Paula, unha das que Un dos pilares. se estivese en boas condicións físicas, seguro que era da partida hoxe, sin dúbida alguna. E comentabas tamén, Alba, que a nivel de clubes Galicia anda moi ben. De feito no Ibérico, esa satisfacción de gañarlle as As de Madrid. madrileño-irlandesas. Bueno, que son todas irlandesas, efectivamente, están en Madrid, pero todas irlandesas. Si o ano pasado, bueno, pues clasificámonos para xogar esa final no Ibérico, o meu equipo que eu xogo nas Villas de Breogán da Coruña. Bueno, despois dun ano moi bo, porque ganamos a Liga aquí galega tamén, pois proclamamos campeonas ali en Madrid, na competición de Madrid. E a verdade que para nós pois é unha honra, porque elas levan toda a vida xogando este deporte, nos levamos a que máis 5 anos poder gañar ese... Foi realmente isto, Foi eu vivino histórico. como aficionado, como Isto é seareiro de histórico. Fillos de Breogán, vivino ali en directo, foi histórico, foi un momento Sí, a verdade moi que emocionante, porque o que falábamos antes no descanso, que te comentamos, Tomás, os equipos galegos, pois empezamos na Coruña cun só equipo, empezaron a facer máis equipos, ao principio pois perdíamos obviamente, ¿no? Pero ahora estamos competindo a un nivel moi alto dentro do que as competicións ibéricas, ¿no? Efectivamente. Era a primeira vez que un equipo galego conseguía rachar ese dominio, sobre todo irlandés de Madrid ou Valencia ou Barcelona, ¿no? Aí vai Meri, que boa xogada, xogada. Que gran xogada, que golazo. ¡Qué golazo! Que gran xogada. moi Ángela, boa increíble xogadora. xogada. Moi ben. Moi boa combinación con Meri, esa pared que fixeron xuntas. Como acaba por riba, Sí. buscando aí o Bueno, punto, buscaba o un gole. pouco o punto, pero Sí. tuvemos a suerte Bueno. de que... Perdimos agora a opción de Galicia de anotar tamén, agora. Pois aún, 15 Final. a 6. Gran comezo a segunda parte, moi enchufadas. Vai tirar Laura este punto, Laura. Ai, non, mira, que ben que vai xogada en corta para decide Meli. xogada en corto. Ai, que pena, se anticipou a xogadora francesa moi ben. O divertido deso tamén é facer a conta, non? 3x3, 9 máis Hai que 6, estar fixando 15. Hai que estar a... constantemente. Aí, sí. 15 para Galicia. Non é 36, 37, Eso é, son 3x3, 9 e 6, 15 para Galicia, 3x3, 9, 7, 16 para Francia, un punto arriba a selección Que ben francesa. O que combinado. comentábamos, que Eva, Laura. pase de Eva Que de ben Eva. Laura. Ai, que pena o tiro que se lle foi. Está un pouco imprecisa hoxe Eva, porque normalmente na Liga Non falla as fillas nada. Alba sabe moi ben, Sí, que compañera xogan. dela, clínica, sempre que chega ese último tercio de campo define moi ben. Sí, É é unha gran un definición. pouco nos está faltando nese último tercio definir un pouco máis, porque agora defensivamente estamos moi Pero ben. defensivamente entramos Moi moi ben, ben, Patri, estamos que moi ben, encima. Patri. Sí, e sobre todo chegaron os goles, que era un pouco que Sí, o que nos necesitaba. faltaba, Estaba sí, sí. conseguindo moitos puntos, pero poucos goles, e agora xa leva 3. Exactamente os mesmos que Francia, ves? Aí Sí, sí. estamos xa un pouco Igualados. igualados. Tan só ese punto de diferenza, os 6x7 entre Galicia e... Muy Mira, ben, Meri, mira, que muy ben ben, recuperou. Meri, Que xogada defensiva moi gran, boa. sí. Aí vai con Laura, Abre. Laura que é unha xogadora moi forte. Pitoulle pasos, ves? Pasos, sí. Claramente Pasos. indicou uno Laura tamén vende o balonmán. JJ King. Compre lembrar o que dixemos antes, non? Que 4 pasos seguidos e botar o balón e nunca botar o balón 2 veces consecutivas, non? Aí vai Laura que ven, Que traballo defensivo. que ben. Mira que ben proxeu para Que que se ben aí. Que gran xogada defensa O de Laura. balón. Contra unha xogadora que lle saca bastante Un altura. saque moi rápido. Moi ben Sí, Eva, Laura é unha xogadora contra moi Laura. Unha xogadora inteligentísima. Sí, xogan moito. Sí. Bueno, aparte que é moi boa técnicamente, moi inteligente, que ben, que se pase, mira Se que pase ben. con Carmen de Pontevedra, A Carme, vamos. que ten unha gran definición tamén, a ver Busca, si... ai, que ben, ai, que pena, está Meri aí. Non puido cazar a Meri aí na área pequena e sae Francia. Gran comezo a segunda parte, as nosas rapazas pechando a Aí vai Francia na Meri, súa área, moi ben, coa man Meri. Aí vai pitar salto, non? Pitou a Xogou favor por de quen? Arrastra. A favor de Galicia, pitou que A a favor. xogadora francesa arrastrou o balón no chão. Arrastrou o balón, vémolo aí, Vamos ver a acción repetida. Efectivamente, Mira, aí sí, sí. arrastrou. Aparte non pode, ao ter unha rodilla apoiada no chão, non podería levantar o balón. Aí vai Eva. Puntazo, moi ben. Igualados, non? 16. Perfecto, estamos como queríamos. 3 goles cada selección, Xa 7 estamos aí. puntos cada selección, O que máxima xa igualdade. decíamos, que 4 puntos recuperanse Enseguida. Pero, verdad, Alba, moi bo inicio de segunda parte. Sí, impresionante, entramos moi ben, Moi ben, enchufadas, moi colocadas. E credes un pouco que falábamos no descanso que a Francia lle pode pasar un pouco factura a viaxe o Efectivamente, sí. Tomás, eu penso que as rapaces franceses viaxaron hoxe, chegaron hoxe aquí a Galicia. Iso ten que notar sobre todo nos últimos 10-15 minutos, espero que se note. Ollo aí. Moi bo punto de Puntos, Moi Francia. boa xogada, sí.
Agora houve cambio na portería, entrou Cami, que é outra das históricas do fútbol gaélico galego. Falábamos antes xunto con Patri. Patri e Cami foron as que son as empezaron as pioneiras aquí. moi ben, saque en rápido, Galicia do aproveitando a fútbol posición. femenino Que ben, gaélico. moi ben, leva. Moi ben, María é unha das xogadoras máis xóvenes que hai na selección, ten un futuro moi A ver, prometedor. máis van, que pena non o viu. Temos aí a Eva. Venga, atrás, cuidado. Aí vai Laura. Laura, ben. Aí buscaba o pase entre liñas, non sei. Chegou o bloqueo. Compre saltar unha vez máis que estamos aquí iniciando un proceso de renovación dentro da selección galega feminina, non? Con 2 adestradores novos, con moita xente que debuta. Entón, Aí que ben roubado o balón de Lorena, moi ben. xa o feito estar competindo a este nivel contra Francia é moi positivo, moi positivo. Aí lle está pitando que foi Sí, un mal mal pase. Que O sea, o árbitro fixo xesto de que se lanzou a bola, de que non se golpeou, Habría non? que- Entón, Sí, eso que está evidentemente prohibido, ¿no? Explicado, sí, O efectivamente. pase, digamos, pase o... coa man ten que haber golpeo sempre, non? E aquí agora o árbitro interpretou que se Que pasou se o balón pase. coas dúas mans. Volve ao campo Alba. Esta xogadora ten un gran tiro. Esta xogadora francesa de longe. Sí, foi a que antes marcou ese gran punto na primeira parte. Sí, en Dublín fixo tamén unha gran competición. Este vaise fora, moi ben. Quedoulle curto, desviado. Balón para Galicia. Estamos onde queríamos estar. Un minutiño, a ver que pasou. E tamén destacar fantástica afluencia de Sí, xente. comentámoslo antes, impresionante. Están as bancadas de lectores ali, están prácticamente cheas, é dicir. Una vez máis, o esforzo da xente que organiza ese premiado, coa afluencia de apoiándonos, sí. público e, bueno, Sí, hai que nos- mencionar que é verdad que Oriense fixo unha gran organización de todo Sí, isto, sí, moita publicidade, moi ben. impresionante que ben se pase Laura. Tarde con vida case para ir a praia As con esta termas. temperatura As ou como termas. mínimo as termas. Que Ollo puntazo, lanzamento, sí. non. Ai, No, que y- pena. Unha pena. Pero moi ben, moi ben. Pero moi ben combinado. Sí. Pois se non, a ver, un pouco un deporte novo en certa medida, non en Galicia, entón hai que intentar Pero con darlle a gran máxima crecimiento, promoción, sí. entón ver a todo este público aquí para nós como xogadores e tamén afectados a este deporte, pois é un motivo de orgullo, non? Hai, Sí, porque hai ben empezamos- pouco estaríamos os xogadores, os amigos dos xogadores e pouco máis. Sí, é pouco máis, E hoxe exacto. temos público que ven, pois eso, apoiar a selección galega, moi ben, Eva. Puntazo, que gran xogada. Moi ben. Sí, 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 Gran sí. xogada. Pois empate, Dúas cintas moi ben. Aí estamos. Dafasete a Dafasete está competindo, era o que Estamos competindo pedíamos, moi pero ben contra- ademais é que agora xa lle estamos plantando cara e con opcións de levarse o partido. Efectivamente, xa estamos competindo, pero o marcador non reflectía ese xogo, pero agora mesmo estamos empatados. Vamos continuar nesta dirección. Hai que apertar un pouco aí en defensa. En defensa, Intensidade. estar un pouco encima. Falta, deixa seguir, vai pitar falta, Vai efectivamente. pitar. O árbitro pois marcou, deixa continuar o xogo. Sí, creo E que agora unha acción que vemos é cando se produce falta na acción de tiro, a falta sácase desde o lugar onde cae a bola, Cae a bola. non desde onde se golpeou, non? Ujú. Entón agora os afectadores igual pensan, pero por que tira desde aí dentro se estaba a 2 metros de área, non? Porque como foi na acción de tiro é onde cae a Onde bola. cae a Cae a bola, bola. non onde se produce. Porque Claro. o balón xa non está coa xogadora, chegou tarde. Claro. Se unha xogadora nosa, porque aquel equipo tira a porta e se produce a falta nese momento, o árbitro interpreta que é acción posterior e manda tirar onde cae o balón. Anotou polo tanto punto Anotou Francia. a Mandín Ute. Era o punto da Aí moi falta. ben, polo moi tanto, ben arriba defendido. robado, Francia. moi ben aí. Moi ben defendido. Sacando aí esa pelota. Aí vai Vane que llega na Carga, velocidade. carga. Aí vai que bote a man. Falta, pero no fue femenino, perdón, non se permite contar. Sí, non se permite tanto como no masculino. Estaba agora xa un pouco anticipando Sempre hai acontecementos, contacto, sí. Sempre hai pero non se contacto, pero permite tanto non se permite tanto. como no masculino. Pois cando vexamos o masculino hai moito máis contacto, o deporte moito máis físico, ¿no? Era o que Tamén o comenta- feminino, Todo hai que Sí, dicilo que tamén nos na vamos final do ver. Ibérico do ano pasado houbo de todo. Foi un dos partidos máis intensos que vimos Sí. nos últimos anos, e aí Aí que ben se foi Patri xogadora. estuvo moi ben, moi ben. molestando a xente que fose moi ben xogador, aí que pena. Aí Era Cami. adiantóusenos. Bueno, Punto, Bueno, bueno, do malo menor. do ¿no? malo, iba a dicir o mesmo, o mal menor. Do malo Cami saiu menor. moi ben, cubriu portería, bueno, o xogador francés Foi viu unha gran obrigada salida. a mandar o balón por riba. 9 a 18. Aí vai Eva, Eva, moi perfecta. boa recepción. Eva vai seguir, Ben. que ben se Que pasa, ben o vamos Meri. apoio. Oi. Sí, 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 puede acabar a xogada. Que por golazo. dentro. Que ben, Moi ben. Sí.
Sí. Moi ben. Pois ollo, porque isto xa son palabras maiores, Temos por diante, moi ben. por primeira Moi boa vez. xogada, Moi boa xogada, moi combinativa. bo pase. Liu moi ben o pase. Emery aí anticipándose, metendo a puntiña do pé e Viqueira. Que ben o xestiona, o final aguanta. Pero aguanta que veña a portería. Ui, Un caño. polo medio das pernas, sí. Mira que ben, Es Viser. Que definición, moi ben. Pois xa estivera Galicia por diante, pero nunca estivera Galicia por diante, 2 puntos arriba. Agora é 21 a 19. Destacarei que Emery non se puso nada nerviosa, A verdad que manteu aí a calma, aguantou Que ben moi soubo ben, definir. sí. Que ben ese balón recuperado moi ben. Moi ben de Laura, Outro mira máis como para ve con Meri. Meri por arriba. Ai, que pena. Aí escapouse. Pero bueno, está Pero estamos moi ben. facendo, sí, estamos vendo Está ben as frenando moi ben o seu xogadoras. saque. A ver agora que nos collan no 3x3. Moi ben Aí aí Cristina. Moi ben, Cris. Moi ben xogado Francia. Fixeron moi Cris é ben. moi rápida, vai chegar. Que ben, que ben. Oi, Ai, que pena. Vale. Pois aguantou moi ben a francesa, Si non, sí, xogaron a moi verdad ben. que sí. Xogaron moi ben. Pois Señor volve a Civil. estar un arriba Francia, 22 a 21. Moi bo desmarque, moi boa xogada combinativa. Pero bueno, estamos xogando moi ben, aproveitando moi ben Moi as ben armas Vane, arriba. salido aí. Balón para. Sensación de que Francia, cando se ve contra as cordas, aperta, Sí, mete no, Sí, Francia vense reacciona arriba, ben, vense arriba. mete Reacciona unha ben. marcha máis o partido, pero Galicia está facendo Vai un buscar partidazo. punto. Vaise fora, moi ben. Vai fora, efectivamente. No, Galicia está facendo un gran partido, sobre todo esta segunda parte sendo moito máis intensa, moito Moi máis. intensa, están xogando moito activándose en moi ben, equipo. Vendo unhas a outras, están vendo ben Mira as que ben ese xogadas. toque para Que ben Meri. ese pase por Ai, arriba. Meri. Falta, non? Sí, Falta. sí. Ai, non, pitou falta. Por Arrastra arrastraba ben. por Meri, porque caeu Nos en pensamos riba que de fora él, que houbera empurrón por efectivamente. parte da xogada francesa, pero bueno, non o pitou, non considerou o seu árbitro. Volve a repetir, Un balón para fíxate. Francia. Aí está. Aí Hai está. unha pequena O carga, caer ela en riba do balón arrastrounos sin querer. pero houve unha pequena carga por parte da francesa. que- Podía pitar calquera. Sí, era das dúas punible, era cousas. punible. Ben recuperado. Aí vai Eva. moi ben. E que pena. Recupera esa Que ben, pelota Jamal. Icler. Jogando a francesa Julie Coquel. Mira que ben É fala. unha gran Sí, xogadora. que ben fixo. Segundo deu o pase e está desmarcando para Pero aí Filipe. estaba Ángela para roubar o balón. Veña Eva. Falta a favor de Galicia. Un golpe aí, un croque. Outra vez pítanos que arrastramos bola. Esa Si levou un croque aí Eva. na cabeza. Pero Eva dura, levanta. Xa Non ten está problema. arriba. Xa está. Ben. Interesarse Bueno, parece que agora Francia conseguiu parar o ataque galego. Está un E vai pouco máis o lanzar, balón. desde Sí, aí. é que é Vai verdad probar. que a que está lanzando sempre é Vai unha... probar, vai ser fora. Fora. Ben. Sí, porque ás veces eses balóns que botan diante co sol de Sí. cara Son complicadísimos. Poden meter en apuros a Cami, Moi bo saque. Ai, que pena. Se Pero bote, chega pero Eva. chega Eva, exacto. Mira, Chega Eva que vai con Rapidez. vai ver a si a Rápida, que Meri. velocidade, Increíble, Vai para dentro. la verdad que increíble. puntazo. Vai tirar Sí, ¿no? a Pau, sí, Aí vai, sí, sí, moi sí. Puntazo ben, de Eva, que Eva. gran xogada individual. Gran moi xogada, sí. fantástico. Estamos a un punto outra vez. A verdad que recorreu casi todo o campo, aí en carreira. Moi ben. Por a parte que aquí cando ves o balón, os defensores, nesse caso os defensores, pois sempre van, están moi en riba e molestan Sí. e cargan e non é nada complicado cortar o balón. Non é nada fácil, é moi complicado. No, que non. Ao revés. Un defensor en riba, Falta, a galega. falta de Cris. Pitou a primeira falta, deixou xogar sin punto arriba nada Falta de máis. Cris. Ahora debemos de separarnos 13 metros. Vai xa sacar a falta, Vai xa efectivamente. sacar a falta. Agora hai cambio outra vez, sale R2, retírase. Hai dous cambios no número da Si galega. entra tamén María Entre Crespo. María Crespo por Alba. Moi importante mover moito o banco, verdade? Sí, moi importante porque que falábamos antes, un deporte moi físico, estar correndo todo seguido, non tes descanso e Ai, que necesitas pena que recibí. respirar 2 minutos. Vai, Pois non. Fora, ben. Fora. pero vos sabes, pensei que ia buscar o punto, pero buscou o pase. Moi ben ese saque. Aí vai Meri, aí... Meri gana o 99% dos balóns por Sí, ano. a verdad Sempre toca o balón. É un referente arriba, é unha xogada. Aí vai Que que bo- ben Lorena, que que ben ben se anticipa- que ben adiantou, que ben anticipación. sacou o balón, moi ben. Moi ben esa Aí xogada. vai má. María Crespo, Abre, va, eso é comentaba perfecto. outra das Era Vane. unha xogadora das máis xóvenes que temos na liga e unha ben xogadora. Unha pena era boa xogada. Ben defendido por Francia. Chega esa anticipación moi boa. Aí vai Cris, que Fantástica, está eh. moi Fantástica. rápida Cris. Vamos ver se pode Aí vai Vane, Hacer o que ten un lanzamento gran Vane. tiro, a ver, hai Hai un pouco desequilibrado, pero bloqueo. chega.
Sí, Si vai fixeron chegar, un bloqueo, Ao chegou, atrás, Carme. penso que atrás. Carme, ¿no? Sí. Sí, Carme. Desde aquí casi non se ve con sol. Sí. O empurrón por detrás. Árbitro, non falta a favor de Galicia, pode ser. Sí que Vale, pasou xa- un tirón. Sí, deulle unha cambra aí a xogadora Si esa é a francesa. francesa, sí. A Laura Andrien. Non se melgo. Sí, Sí, ten pinta. aí. Sí, mira, xa pediu no momento, xa nin defendeu a xogada, sí, efectivamente. Hai o que falamos antes do cansancio acumulado das xogadoras francesas, non? Que a viaxe, etcétera, etcétera, pois para eles foi un día moito máis longo que para nós. Volve a cancha Laura. Creo que se retira Carme, sí, é Carme. Estou vendo que algunhas xogadoras levan unhas luvas, non? Como uns mitóns. Son luvas de fútbol gaélico, casi todo o mundo as En leva. general deberíamos leválas casi todas porque é moi complicado se non agarrar o balón sin elas. Claro, ti Sobre pensa- todo en días de chuvia, o sea, aquí Sí. porque temos Era un que día o- soleado. En Irlanda, pero cando xoga este deporte, chove constantemente, non? Entón, aínda que os campeonatos principais un gran tiro de se agua. xogan durante Foi os meses- alga, non? Sí, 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 sí. durante os meses de verán é moi importante ese agarre nas mãos, senón nunca controlarías o balón. Entón, o 95% dos xogadores e xogadoras levan luvas, obviamente. Pero aí está o lanzamento. Aí moi ben Perfecto, adiantado, gran Lu. técnica. Empate outra vez. 4-10, 4-10. Que boa Entonces, presión. 22. Veamos agora como había Estame 4 xogadores. recordando o mundial que estábamos Sí, aí todos sí, sí, seguindo foi unha por enriba, partidazo. outra por abaixo. Ollo, porque Moi pode ser tenso. unha boa oportunidade para Ai, apoyarse que bo por diante bloqueo. do bloqueo. Chegas, Laura, chegas. E ten que meter aí Ai, o que Penon. pena. Adiantouse perfectamente. Agora ten que ser nós. Elodie Esquisel. Me gustaba destacar que antes gustaría destacar a xogada defensiva de Galicia, 4 xogadores presionando a xeo do balón de Francia. Moi boa intensidade, moi bo traballo defensivo. Venga, por esa parte. Ángela. Chegas. Eu creo que o proxecto de Pablo da Silva e de Santi Rodríguez empeza moi ben, pase o que pase, xa no, Home, isto xa é... Sí, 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 sí. no final un o gran desenlace do resultado. partido, Sí, sí, ¿no? sí, Porque sí. estamos a Estamos competindo contra un gran equipo. minuto Contra 48. un equipo que xa levan xuntas moito tempo e que a maioría delas xogan xuntas nun mesmo equipo, o sea que hai unha compenetración entre elas. Pues vamos a ver porque se puede Boa poñer xogada. Galicia Que novamente ben por Lucía, diante. moi ben Lucía. Lucía de Estrela Vermella. Unha xogadora máis ofensiva, pero saca moi ben o balón hacia arriba. Lau proba, vai probar. Capitán Teñamos por Laura. diante. Ai, que pena. Pois non, por moi pouco. Por moi pouco, unha pena. Acababa de facer antes un punto, quiso repetir. E de Acción, momento sí. 22-22. Bueno, tamén destacar na segunda parte, estamos buscando máis o tiro a paus, verdade, Sí, Alba? sí, estamos Que sendo- boa anticipación defensiva. Estamos defendendo moi ben. Estamos defendendo No moi seu ben, campo, exacto, moi o que ben. quería resaltar. Estamos moi enriba cada unha da súa marca, estamos falando, eso está se notando no resultado. Outra cousa que nos olvidou comentar é o aspecto defensivo, que normalmente a defensa individual e seguir unha marca durante todo o partido, por todo o campo, é un desgaste físico. Sí, eu que son defensa, digo que un desgaste físico bastante, sí, Sí, que estar. E a mí o que máis me chama a atención é ese descansiño que sempre hai detrás de cada gol, detrás de cada ensayo en rugby, que se vai sacar a outro lado e tal, ese respiro, aquí non existe. Nada. Aquí hai que sacar canto antes para coller que, O non, equipo. que a túa marca non este enriba túa e poder ter esa ventaxa. Que, Pues por aquí exemplo, sacar rápido é Tanto na primeira como crucial. na segunda parte, Galicia está facendo moito iso, non? Intentar sacar rápido para buscar eses desmarques no medio campo, xente que está sen marca, para a partir de aí construir xogada. Exacto. Xa nos saiu varias veces. Todo moi rápido. Volve Nuria ao campo, entrou tamén Marión Siloré. Vai Queremos golpear en buscamos curto. saque posicional, moito máis en corto, vai recibir Eva. Sabemos o traballo que fai, neste caso, pues, de que Eva, unha xogadora basicamente de ataque, que ven recibir case o borde da súa área Exacto. para facer o seu. Entón, as xogadoras teñen que ter moita mobilidade, hai moitísimo desgaste físico, para incorporarse moi ben as xogadoras francesas. Moi ben, aí Moi desmarcaronse bo as pase. dúas, sí. Claire. Foi un gran cambio de xogo, a ver, esperos que non definan. Ui, que ben se foi. Sí, Por arriba. Moi boa xogada de xogadores. moi boa xogada. Combinado Rafael moi moi ben, ben, en moi bo velocidade, fixo. Cambio de orientación, Sí. moi boa xogada individual. Pero bueno, Boa definición. Non son- arriesgou. Claro, elas son moi boas, non é... Non hai nada que dicir, non? Claro, Exacto, non é... cando é así. Cando é mérito do rival hai pouco que dicir. Efectivamente. Ela está xogando Aí ven moi ben Mantinute. Nuria. Moi ben, ai, que pena. Dice que está moi ben en defensa. A recuperación Estamos de agora un Lorena. pouco presionadas aí. Ben, a ver, Laura se pon un pouco de claridade. A verdad que Francia estaba presionando moito. Si agora adiantou as súas liñas, pero mira, Laura que ben o que fai. ben sacou, veo a Como María rompeu aí a liña de sola. presión, sí. María Que moi ben, que ben veo a Andrea, Ben Andrea. xogadora do Leva. Grove. Falta, Salva fantástica, vamos a ver se A que ver ben, si- veña pode para acabar. dentro. Ai, que Aí, pena. para atrás Andrea. Por abaixo.
Ai, que pena. Falta, pitou a falta anterior, non? Bueno, pois unha saída fantástica, Sí, que era xogada individual, moi ben. Peñaera. Sí, fixeron unha gran combinación de pases para recorrer todo o campo, estuvo. Yo porque entramos xa nos 9 minutos Ora, finais Eva. de partido. Moi ben, Ben, o Eva. punto asegurando. Asegurando moi ben. Punto para Galicia, empata novamente. Empata, estamos onde queríamos ter o partido, non? Se furado no marcador no descanso xa o neutralizamos e agora é estar sempre aí Agora estar aí. a unha distancia remontable, non? Que nunha xogada Pero que podes non empatar ou tentar gañar. estar sempre un poquinho para Hombre, arriba. o ideal sería estar gañando de canto máis mellor, pero De 15 ou 20 puntos, non? Pero Ben, Eva. novamente. Aí Está vai a punto. Eva, a ver se ve. Oi, pero o Rexete vai nos favorecer. Aí pode completar. Aí moi ben, chegou María. Ai, que pena. Disparou xusto Disparou. aí no momento. Que podía xogar Aí non é para Laura, non é María, é Laura. Co sol. E que aquí co Sol, que ven esa recuperación, estamos moi ben atrás. Ben María. defendendo xa que proba. A ver, Laura. Que ben. Aí pode Vamos, completar Laura, a vamos, xogada Laura. Laura. Vai buscar, que ben, Que ven, buscando Por aí atrás. sí. Que gran xogada, ¡Qué que golazo. golazo de Carmen! Qué ¡Qué gran golazo! Enorme o golazo. A paciencia do equipo galego construindo, tivemos que outras opcións de buscar tiro ou punto, aguantamos a posesión, xogamos atrás, moi ben. E que golazo, que ben que Imparable, pegou. Sí, muy bien que veo Laura y a Carmen sola con opción de tiro. Como se coloca a pelota imparable aí para Elodie Sí, sí, eso. Ibiser. Sí, está ben. Pois Agora cabeciña. Como Sí, sí, ahora manter a calma Manter a y seguir calma. así como estamos haciendo porque hasta ahora. aquí pecharse atrás non serve de nada. non existe, non, eso non. Pode pecharse atrás. No, Podes ter unha ahí va defensa. Carmen otra vez. Que ben, busca os marcos. Moi ben. Que ben, Que xogado. ahí a Laura sola. Poder completar a Que xogada. Muy puntazo. bien, Que Laura. puntazo, moi ben. Que grandes minutos na nosa selección. Impresionante entre o minuto 50 e 53 o que estaba empatando a Muy selección de bien. Galicia. Estamos crecendo, estamos facendo a segunda parte a nivel físico, intensidade. Moi ben. A ver se agora as frases se ponen un pouco Eso nerviosas. que ahora temos o sol tamén en contra, que é máis complicado, pero estamos facéndolo moi ben. Pois 27 puntos xa para Galicia. Moitos a cansancio aí. Laura, que boa Muy ben, anticipación, moi empate ben. de Cristina, muy Que ben. ben. Leva, leva, leva. Cristina. Ai, que pena o sol, ben. O sol aí, Bravo. que saleu para o carreira. Atrás. Mira, Pero a atrás, ver con si calma, ven agora con muy calma. bien, Xoi con exacto. Laura la vai, ben, tranquilizar o Parar. partido, consciente o resultado, o marcador, Notase cal é a A capital do experiencia. equipo. a experiencia, sí, que ben. Que ponga pausa, que ponga clase. Falta, hay es falta. falta. Ai, e todo ao revés. A opción de golpeo, vale. Vale. Debería ter ficado falta. Por favor, tamén. Pues van a necesitar máis cun gol as francesas para remontar o partido 27 a 23. Aí estaba acción repetida coa infracción das galegas. 5 goles para Galicia, 12 puntos, 4 goles para Francia, 11 puntos, 27 a 23 en o minuto 54. Quedan 6 de partido, hai que Seis nada resistir. máis. Moi Sois ben, nada sí, máis, sí. esta segunda parte pasou voando, verdad? Hai que xogar, que dixemos antes, con cabeza. Agora hai que estar Ahora moi hai que metidos estar no partido, moi defendendo, concentrados. Muy arriba. Estando aí en defensa Alba, É fundamental. Que ven o xogada bloqueo defensiva. de Alba, increíble. non pode sacar esa pelota Xa, xa, Flora. xa, non sei, A ver que quen ben. chega Alba. Pero Mira, como mira, peleou Eva. aí Laura, mira Eva, como ve para a dentro. Eva sola pola banda. Para dentro. Eva que se vai en velocidad. Eu creo que ten que quitar falta aí. Está deixando Está diciendo continua que ben que visto. ven coa man. Gol. Ai, que pena. Bueno, Pero un ben, punto, moi pero ben, é importantísimo rematar a xogada. Sí, sí. Buscar gol ou punto, pero moi boa xogada. Sí, veo Máis moi ben cinco. Eva, Laura aí. Mira que ben, medio. ese traballo, Laura estaba ben colocada. verdade, Alba, o traballo defensivo no campo francés está sendo enorme. Sí, sí, sí. Non as deixamos Increíble, respirar, no, sí, sí, estamos moi en riba. queren sacar o balón xogado e non poden anticipando Físicamente estamos constantemente. moi ben. Sí, sí, estamos presionando moito. E aí las está diciendo que se está costando seguir o ritmo. Bueno, 5 minutos, 5 puntos, ¿eh? Esto hay que aguantarlo. Hai que intentar aguantar, que vai ser complicado. Vai Vai ser... o balón, vai, se foi, Ahí non? va, Si, saiu, non? Ben, balón para Galicia, moi ben. Con calma. Aí va Ivane. Buscar a Meri no medio. Saque de banda. Vanessa. Vamos a ver onde coloca esa pelota. Moi ben, que ben o saque. Aí con Alba, que ven a xogada. Vanessa para arriba. Proba, Aí o bloqueo que le fixeron. ai, que pena que non chegou. Pouco non Está puido ben. meter Moi pouco. aí o Mete aí a puño man. María R2. Aí a temos baixando a defender. É moi importante o que estamos facendo agora, que con marcador por diante
non renunciamos e temos a Francia no seu campo, que o chen arriba son moi perigosos. Buscanse balón, se cambio de xogo, balón en longo, que ben baixado. Falta. Eso sería falta aí. Pois non hai nada, arriba, Punto. bueno. De momento non lles chega o punto. 28-24. 4 arriba Galicia. Menos de 4 minutos pro final. Non sei que pasou. O árbitro está contando o número de xogadores. Non valeu para ser a xogada. Está contando o número de xogadores por equipo. Estaba protestando, creo que Gregory Sí, o adestrador Bertolino, francés que había unha xogadora máis. de Galicia. Non, pois había unha máis de Francia, parece ser, non? Sí. Non, tampouco, non vexo. Non, non sei. Penso que estaban ben. Non sei, desde logo Bueno. agora foise o banquiño. Igual tamén para Algo- os xogos, Roché, igual tamén pediu calma aos bancos, ambos, pues está xente Sí, como moi Sí, Estaban estábamos... protestando a falta anterior Santi e Pablo, e tamén protestaba unha acción anterior Gregory. E aí están conversando. os dos adestradores aí, Sí. os dos corpos técnicos. Sí, están. Que é o primeiro partido para ambos cuerpos técnicos. A Tamén ver, para o entrenador balón ao aire, de Francia, é o seu primeiro partido como entrenador. Yo hice lo que pude, él no me quiso Balón ao escuchar, aire. Que Muy ben, ben, Alba, muy moi ben. Leva, leva, Aí vai venga, Vanessa, venga, aí vai leva. Vanessa. Aí. A ver si ve. Ai, que pena. Non podía meter o pé, No, recupera pero bueno, Francia. deixou continuar o árbitro con bo criterio porque o balón era Porque foi francés. sin querer tamén. Sí. Ben, esa defensa aí, moi ben. Qué grande, Qué ben, fantástica recuperado. Nuria. Muy ben. Ben, Sí. Nuria, ben, ahora xogan con calma atrás, ben. Pasan 2 minutos, 2 e medio pro final. A cousa pinta ben, pero hai que completar este ataque para estar A ver se podemos tranquilos cambiar o no xogo de último lado. minuto. Cambiamos o xogo. Que ben, levado, balón. Aí presionou ben Francia, recupera esa pelota. Deixa continuar o árbitro. Que ben, Eva, moi ben. Muy ben esa man de Eva. Eva, que está facendo Un partidazo. un partido Toda esa bola enorme. parece, pero Eva arriba. Mira esa loita defensiva, Sí. que ben. Agora Aí que fase pena esa A ver anticipación. si chega Andrea. Aí. Aí chega o perigo, elas falan. Marion A súa última Lecul. xogadora fai moi Pero ben o está aí desmarque. Ángela implacable. Moi ben. Xa Fernández ve ataque. Lanzamento arriba. Moi ben o que, non? Defensivo. Sí, sí. E agora xa están moi cansas para iniciar as xogadas desde esa banda. Nos últimos instantes xa. Ahora os equipos notase A o cansancio. a calor, Sí, o calor. Sí. O cansancio. pasos, A verdad que está sendo un partido moi intenso. moi intenso. Para ambos equipos. Eses cambios constantes no marcador. Aguantamos, que tiña que probar arriba, Aí que non se Andrea vaya, que aguanta, non vaya gol. aguanta. que tiña que tirar arriba. Ben aguantado Andrea, diante. Que ben. Abaixo. Ben Cami, Cami. ben. Despois a Cami. Agora Aí quedalle vai a capitana a pelota e o Francia. gol. Pues que magua. Porque son 28-27. Colócase Francia a un punto. A dous, non? A un minuto, creo. Vamos ver. Cambio. 28 ten Galicia. E con este gol. Aí, Moi ben a xogadora francesa, é a súa A verdad capitana, que non? sí, a súa capitán. Non, seguiríamos nos por riba. 26. Se nos imos por riba, pero en teoría Pero vamos xa 2 non puntos tan máis. tranquila. Eso é certo. O que dábamos antes, mellor gañar de 15, pero entra Lucía. O combinado galego. ben. Cris, Eso moi con ben, calma. Cris, que se apoya en Laura, que está aí sola, moi ben. Laura a ver se dá pausa ao xogo porque que nos fai falta. É que nos fai realmente falta un agora. pouquiño de pausa, De pausa. sí. Ahora que quedan 30 segundos. As horas francesas, eso, que se poñen nerviosas, que se Si as veñan moi francesas arriba a agora o que presionar, queren é que te agora- facer unha rouba de balón para... ese balón se pode perder aí. A piques de conseguilo, pois vamos a Tiñan a sufrir 4 ata o xogadoras final. presionándonos o de balón. Aí moi ben Alba presionado. Sonaba Juli Coquel. Oi, que Pois pena. unha xogadora. Que ben, Que Ah, ben sí. salido de Cami, moi ben Cami, unha Moi falta, salida, Cami. toda falta anterior ao árbitro, ben, deixou unha seguir o salida xogo. moi boa. Pois Moi xusto boa saída, cando se Houve unha cumple o lesión. minuto 60. por nosa parte. Sí, unha Sí, escordadura. non sei que pasou aí. Si pisou mal. Pisou mal, debe de escordalo no Sí. cello. Escordadura Está no Lucía, cello. Lucía de Estrela Vermella, que tamén está debutando hoxe. Vai Entra entrar Patri. Patri. Ten que se retirar do terreo de xogo. Con esa escordadura vai coxeando. Pois pode ser a Penso última para Francia. Debo desbarar.
Sí. Aí va, Terían Santi que Coche axuda. se son conscientes do a resultado, Lucía. Tería que tirar a portería, non? Porque con Claro, punto un punto, non lle chega a pero Francia. se o árbitro lles di que vai haber algo máis de desconto, igual Igual Vai tirar a intentar. punto, Vai non tirar a creo punto. que... Ai non, buscou gol. Uf. Ui, que ben, que gran xogada defensiva. Increíble. Evitando gol, A verdad que Pois un tiro tiro- espectacular, Sí, sí. unha vez máis tiro- Tomás con mal menor, Un mal menor, Mal ¿no? menor, porque se Un fose tiro por moi ben dentro... colocado. Sí. Veña, Fíxate vamos. aí como están todas en Que línea. ben, xa, que veña Meri. Entre Cami Que ben Meri tocando o balón aí. e por riba. Moi ben. Toda francesa xa volcadísimas ao ataque. Sí, sí, agora renunciando totalmente a defensa, buscando, Estamos ahora un pouco... a ver. sufrindo atrás. Sí, ¿eh? estamos sufrindo, estamos un pouco descolocadas. Baixa. Aí a Juli Ui, Coquel. que pase. Veña Patri, A ver se non poden que boa defensa. completar a xogada. Ese arriba. Fora, ben. Fora. Ben, moi Pero importante. pita falta anterior, ¿eh? Ai, pitou falta, vale. Sí, pita falta anterior. Pois, E Esa desde- é a e mala, des- a mala noticia. Boa é que o lanzamento Desde aí a verdad que a xogadora francesa pues vai Vanse poñer poder todas- empatar o partido. a nos xogadores vanse poñer ten- baixo paus todas para ten unha evitar... colocación moi boa. Vai tirar a gol ou vai tirar a pausa arriba? Pois non sabemos moi ben Eu, que estrategia utilizará. estamos xa por riba eu do diría que 61. paus, pero despois do de antes Claro, eu diría que vai empatar porque pensan vai que pode haber unha empatar, xogada máis. exacto. Eu penso que sí. E se te arriscas ir abaixo non marcas, E pois non despois sempre te quedas a exacto. dúbida. Perder o partido, ¿no? Exacto. Efectivamente, entón, bueno. Se marca dun punto empata, se marca de 3 gaña, se non marca gañaría Galicia. Vamos aí, están os xogadores, ves? Vaya Asegura, Caxo falla, que pena. o Pau por dentro, pero o Pau. Pois empate a Elas 28, queren gañar, quedan arriba os xogadores francesas. non vais a ningunha, Se te ser noso balón moi Aí ben. vai Venga, Vanessa, vamos ter unha a ver, máis. Imos Vanessa. ter unha máis. Moi ben o a apoio Moi ben, de veña Laura, Vanessa que e ben, Laura. Aí van. Que ben, devolve, que ben. completar Que esta ben. xogada. Estamos llevando moi ben cos pases cortos, as Que ben, paredes, ben, facemos un gran xogo aí. Aí que está, pena ese aí pase. Eva que non veo. Cortou a xogadora francesa. Pois vamos ver se Francia ten a última ou xa non. Hai Ese que balón ten que ser interceptar esa noso. pelota. Que ben, que ben. Aí está. Pois pode Aí Galicia está ter a Patri, última, Ben, aí Patri, está que ben moi sacado o ben, balón. Patri. Proba, hai que probar. Hai Veña que Laura. probar desde aí porque está mirando Que ben xa o visto. crono. Proba A ver Laura. si Laura se atreve. Está moi ben. Está Francia Está un ben. pouco lonxe, pero atrévese Que Vanessa. pode ser. Que pena. Que a Vanessa sí que Non. lle chega. No. Que pena, tivemos aí a victoria, Era a última para Galicia. Sí, non sei podía se o estar ao árbitro vai triunfo. descontar máis ou non. Pois parece que vai Aí deixar vai máis. Ángela, aí vai Ángela. Vai deixar unha xogada máis. Sí, unha xogada máis. Agora con defender. Vai ser duro, Chegamos, que pena. Vai ser duro porque as francesas van a intentalo ata o final. Sí. Agora un tiro a Pau daría esa victoria. Sería un Pau totalmente inmerecido. para Sí, un a xogador. verdad que sí. Vamos Despois da Aí, segunda aí. parte que fixemos sería moi Que ben, que difícil. ben. a que defender. Que non teña opción de tiro agora. Que non tiren. Estamos a por riba do minuto 63. Isto vai ser arriba, fora, isto vai ser fora, esperemos que saque Sabes hai unha máis? que Cami saque rápido. No. Final. E agora non hai tempo para Temos máis. que empate. JJ King, Penso que houve o un empate. irlandés. A revancha será para outra vez, porque tiñamos unha derrota, unha victoria, e agora co empate. Pois así remata o partido Remata o partido femenino. con empate. Hai que aplaudir a los xogadores. Foi un Fixeron gran un partido, un gran partidazo, un esforzo. Un gran partidazo. esforzo. Partidazo. Están falando aí tanto Santi como Pablo como Sí, porque Gregorio, teóricamente, como ao ser un partido amigable, os corpos técnicos poden falar que o árbitro decidir como fazer ese empate. Queren ir a prórroga ou Se se queda prefieren prórroga, unha prórroga por 5 minutos, ou o primeiro que marque tanto. O árbitro antes... Venga, chicos, va, vamos a sacar ahora unha fotiño, vale. Creo que decidiron deixalo así. Sí, chama de fondo. Sí, penso que van a decidiron, deixar así, non? deixalo así. Bueno, siguen aí falando. Pero bueno, un aplauso para as xogadoras porque fixeron fenomenal. Gran partido. non temos un balón para ir tocando. Vamos coller aquí. Pois así remata este partido amigable entre as seleccións de Galicia e de Francia, empate a 28. Eu creo que hai que poñerlle un sobresaínte á selección galega Claramente. feminina, Sí, Non sí, merecen a menos, verdad que estou moi orgullosa das miñas compañeiras. Fixeron un gran partido e loitaron hasta o final. Alba, estou aquí está un pouco nervioso, gustaría estar máis no campo. Que... Cando volves, Alba? Pois a ver, ainda non o sei, pero espero nun mes máis ou menos estar recuperada. Xa levo casi 3 meses parada. Eu penso que cando un xogador a este nivel, non, que pasa peor desde atrás. Si, eu quero volver Hasta- ben, non volver É un tópico que máis se utiliza, non, pero eu penso que no campo estás menos nervioso, cando estás fora
sufres tanto aí, gustarías estar axudando as túas compañeiras. Exacto, sí. Entón, Pois para nós tamén foi unha honra transmitir por primeira vez na historia do fútbol gaélico europeo un encontro fora de Irlanda con empate a 28, foto de familia entre ambos os dous equipos, Galicia e Francia. Empataron a 28 no campo da Universidade de Ourense. Asiña en directo tamén pola televisión de Galicia, Galicia-Francia masculino. O feminino rematou con empate, Galicia 28, Francia 28. 1, 2, 3. Let me see